O día grande de Entroido en Outes será o mércores 5 de marzo, co concurso de disfraces que dará comezo ás 5 da tarde na Praza de Galicia. Este ano repartiránse preto de 3.000 euros en premios, adaptando as bases e os criterios de avaliación. Partimos ata 2.970 euros en premios nas diferentes categorías. Quero especificar que este ano fixemos unha revisión e unha modificación un pouco grande das bases polas que se rise o concurso do Entroido para, primeiro, que haxa un pouco máis de premios nas categorías de grupos e comparsas e, segundo, asustar os criterios de avaliación ao que realmente a xente valora destes espectáculos. Non viñanse arrastrando de moitos anos atrás unha serie de criterios que non se asustaban realmente ao que se suele valorar das comparsas e agora intentamos justamente que os resultados e as valoracións dos xurados se asusten máis ao sentir mayoritario dos asistentes do concurso. O remate, os outenses despedirán as celebracións co tradicional enterro da sardiña e unha chocolatada. Ao remate do concurso, despois do desfile, enterrarase a sardiña que tiña de alcume o pipión e nada. Unha vez rematado o desfile, farase a entrega dos premios e celebrarase unha chocolatada para desfrute de todos os asistentes do enterro da sardiña. A cita para os máis cativos será o sábado día 1, cunha gran festa infantil no pabillón. Haberá xogos, obradoiros e a actuación do grupo Animarte.